cabeça ali. Costas, três, estômago. Buenas tardes a todas as persoas que estáis hoje aquí. A pesar do cambio de hora, foi, bueno, imprevisto, pero foi por unha boa causa, o sea que está ben. Moitas gracias desde a Asamblea Republicana de Vigo por compartir un ano máis a conmemoración da proclamación da Segunda República. Este ano imos poñerlle o alto voz de muller, o cal nos enche especialmente de orgullo pola visibilización que supón e para dicir que nosoutras tamén estamos coa República. Para ler o comunicado que, como todos os anos, pecha este acto de exaltación republicana en o nome da Asamblea Republicana de Vigo, temos connosco a Antía Cal. Pedagoga e educadora viguesa, con décadas adicadas á ensinanza, con publicacións como Libro dos Nenos, Enciclopedia pro Neno Galego, e fundadora do Colexio Rosalía de Castro de Vigo, foi unha nena que nos anos 30 empeñouse en estudar xeografía, e finalmente conseguiuno na Universidade de Santiago de Compostela, cando as mulleres non tiñan case cabida no mundo universitario do franquismo. Antía fundou na década dos 60, en plena ditadura franquista, un colexio laico e mixto, herdando así a escola que inspirou a República. Un colexio é un concepto de educación republicana que estableceu un fío vermello entre aquel pasado segado polo golpe de Estado fascista e o traballo que Antía Cal desenvolve ao longo da súa longa carreira como docente e pedagoga. Unha escola bilingüe, castelán-inglés, pero pioneira na introdución do galego, no ensino, naqueles anos da longa noite de pedra, poñendo ás aulas nomes como Castelao, Alexandre Bóveda, Eduardo Pondal, Bertrand Roussel ou Marie Curie. Un forte aplauso para Antía Cal. Moitas gracias, Isto é moi emocionante para min porque empecé de pequena. Gracias. Gracias. E despois tuve a sorte de tropezar con compañeros que tamén me trouxeron ao rego, así que estou contenta. Estou con vosotros moi emocionada. Bueno, vou a ler. Benqueridos cidadáns de Vigo, hoxe é un día de festa. Hoxe celebramos o 85 aniversario da proclamación da Segunda República. Un mes e seis días. Un deses intres na nosa historia de democracia e liberdade, de laica e igualdade, de ilustración e cultura. Por que significan tanto estes 5 anos da nosa historia? Por que a República significa máis que a forma de Estado democrático por excelencia? Por que para os filósofos e sabios a tradición republicana que afunde as súas raíces en Atenas é sinónimo de bo goberno? Para esta mestra que vos fala, a resposta non ten dúbida. Está na educación da cidadanía. Para os republicanos, o súbdito só alcanza a condición de cidadá a través da educación. A República propúxose educar a poboación para iniciar o camiño da transformación social. Como dicía don Ramón Carande, necesitamos muchos miles de escuelas e de maestros. Únicamente cuando lleguen a discurrir los españoles, se conmoverán las estructuras más reacias. Por iso, a República lanzou as misións pedagóxicas que pretendían levar aos povos máis remotos a formación e culturas que só estaba disponible
nas cidades para converter aos habitantes do rural en colaboradores del progreso nacional, elevando su nivel cívico y cultural. Entre 1981 e 1934, as misións visitaron 495 povos. En estancias nas que se facían lecturas poéticas, tocábase música clásica con gramófono, proxectábanse películas e tras 4 ou 5 días marchaban deixando unha pequena biblioteca cuns centenares de volúmenes ao cuidado do mestre da vila. Esa era a tarefa principal: crear bibliotecas públicas, libros y más libros. Esa es la gran siembra que ha de hacerse sobre la tierra de España. Así, a Segunda República fixo moito pola nosa educación e hai que reconocerlo. Primeiro de nada, respetou os bilingüismos que hai en España, empezándolo polo galego castelá. Ensinábase na lingua materna e logo estudábase tamén o castelán. Ahora non, ahora non se fai. Atopáronse con historia. De verdad, nunca se reconoceu o bilingüismo. Atopáronse sen escolas. E de primeiro es comenzaron edificando 500 por ano. Os mestres tiñan que formarse, que non se forman. Adicouse na formación do mestre, que era considerado a alma da escola. Dignificaron a profesión, ensinándolles a traballar desde que remataban os estudios. Nas escolas estableceuse a coeducación. Atenderon os nenos que estaban malnutridos e malvestidos. Empezaron a educarlos despois de ben comidos. As escolas chegaron a todos os curruntos. Non podía haber un neno sin escola. O meu pai foi pa Cuba analfabeto. A primeira vez que escoitei falar da Segunda República foi na Habana, a meus tíos Ángel e Joan, irmáns de mamá, que estaban moi contentos e eran republicanos. Daquela 7 ou 8 anos. Viñémonos para Galicia con mamá o 13 de maio de 1932 a vivir no mesón de Muras dos meus avós. Papá ficou en Cuba traballando. Estudiaríamos na Coruña, pero estando en Muras acudíamos á escola. Doña Rogelia e don Antonio eran os mestres. Ela foi a primeira que nos invitara a que nas vacacións leramos libros da biblioteca que nos regalara a República. Uns libros hermosísimos do século de ouro do castelán. Cousa que fixen de contado aquel bran e os seguintes. Aquel bran aproveitámolo en Muras. Todo foi ben cando chegamos en suficiente. Así pois, eu coñecín de nena a misión pedagógica que viñera a Muras e deixar esa biblioteca centrada no século de ouro ao cuidado dos mestres. Pero 4 anos máis tarde, en 1936, precisamente no mes de xullo, a miña tía Canducha deu un recado para levarlle ao avó,
que estaba mondando o morteiro das coles perto da casa. E cando ia polo acén, enxegando, sentín moito bobeo. Viñan unhas camionetas con caixas de carga cheas de homens de pé, berrando moito. Corrín cabo do avó que estaba moi sorprendido. Non pararon no mesón, baixaron para mudas. Eran os mineiros de Viveiro, apañando escopetas. Días máis tarde, os guardias colleron preso a don Antonio, o mestre, botándolle culpas de ter correos con Rusia. O avó e a mina tía Cándida non daban conta do que acontecía, porque eles eran os que repartían os sacos do correo e nunca tal escoitaran. Pasaron inda ben día. O avó e a tía Canducha ían e viñan de Lugo. De don Antonio nunca máis se só. E destas, ven no cuarto de libro. En estas, ven no coche de línea doña Julia Cerdeiras, que eran familia moi querida no mesón, para seguir a Burgos, para falar con Franco, porque culpaban a seu irmán, que era alcalde de Viveiro, por ser do Partido Galeguista. Doña Julia ía e viña nos viaxes do correo, e sempre baixábase no mesón e poñíase a chorar con miñas tías e mamá na cociña. Eu preguntaba e nada me contaba. En esas alturas estaban nos medios de comunicación estas palabras con feito que perdura na historia. O general Queipo de Llano, que nas súas escuras alocucións de Radio Sevilla ameazaba: "No es justo que se degüelle al rebaño y se salven los pastores. Ni un minuto más pueden seguir impunes los masones, los políticos, los periodistas, los maestros, los catedráticos, la escuela, la prensa, la revista, el libro". Cando me dei e estudiei magisterio na Coruña, non se volveu a falar da República. Nin cando estudiaba Filosofía e Letras na Universidade de Santiago. Tiven que agarrar a ir ás escolas de Bran de Rosa Sensat en Barcelona para volver a escoitar falar da Segunda República, lembrando aqueles tempos de bons recordos. E agora, para despedirme, quero recordar ao meu home. No cabo de ano da nosa casa, todos agardábamos os estoupidos dos foguetes que botaban esa noite os do concello. Na mentras non comentaban, Antón xogaba cos nenos, era moi neneiro. Cando por fin soaban, Antón facía un corre-corre apagando todas as luces da casa e logo abrir as fiestras que daban a Gran Vía, e con toda a súa forza
ante a lidicia dos cativos berraba: Viva a República! ¡Viva! Antón Sánchez, co himno galego. Agradecervos outra vez a presencia a toda a xente que está aquí hoxe, a tía Cal, a Xoana, a Antón, e nada máis. E viva a República! ¡Viva!